O 13 de setembro celebrarase no Concello de Pereiro de Aguiar a terceira edición da Xoldra de Aguiar, unha festa que ten como principal obxectivo a posta en valor do rural coa cultura das festas populares como instrumento catalizador dun evento musical durante o día, desde a sesión vermú ata a noite, ademais de contar con programación infantil. Abriremos portas 8 da tarde, teremos nese momento o Pablo Estévez, o mago ourensán, pois estará facendo a delicia dos máis pequenos, xa non só dos máis pequenos, sino ao final falamos que sempre dirixido a un público familiar. Nestas dúas edicións anteriores, toda esa programación que en principio iba para os máis cativos, ao final a disfrutaron tanto os pais como os nenos, case ao mesmo nivel, incluso en algúns puntos máis. E despois tocará a agrupación musical da Limia, que é unha agrupación musical que ten sede no Concello de Xinzo de Limia, pero que hai alumnos de diferentes concellos e que o que fan é unha reunión de uns 30 músicos encima do escenario que en formato banda de música de toda a vida farán un repaso de grandes clásicos do rock tocando con esa instrumentación, digamos, máis de banda municipal que chamamos aquí, non? De toda a vida. A seguinte actuación será a de Milladoiro, o prato forte, que chega coa xira do seu 45 aniversario. E como en Galicia non hai festas sen gastronomía, tamén haberá pulpeira. Este modelo de evento pon en valor a tradición das festas populares nun entorno rural. A ambientación e decoración do evento pretende evocar esas festas en grandes estruturas, pondo en valor o patrimonio natural e etnográfico do concello. O tratarse dun evento diurno case na súa total duración, evítase tamén reducir significativamente a contaminación luminosa e acústica.